casi todos eran grupos formados por homes. Aquí en Cerdedo siguen sendo maioría os homes. Pero aquí está Pilar, que é a raíña dos Abrentes. Que che din os maiores cando te ven tocar? Porque eu sei que houve unha época que os homes, eso de que tocaran as mulleres, non... No, non me din nada. Quédanseme mirando, eso sí. Quedaste mirando e imagino que escoitando. Bueno. Non? Estarán aí poñendo oído a ver como toca esta moza. Como é a experiencia para ti? Como foi a experiencia de incorporarte a... Pois a verdade é que é moi ben. Porque tiña a gaita un pouco olvidada e apartada. E, bueno, gracias a que me metín nos Abrentes, pois recuperei ese gusto. Que facedes tocando aquí nos Abrentes? Que é isto? Un traballo, un orgullo, unha obligación, unha disciplina? Que ven sendo? Jesús? Un hobby. Os sábados vimos sempre a ensayar. Xa fai 15 anos. A veces é unha obligación, obligache a vir. A veces non tes ganas. Pero... Que é un esforzo, efectivamente. É un esforzo. Jesús acaba de chegar, o pobre ven sin comer, de traballar, correndo, e todo iso a cambio de que? Por qué? Non, porque che gusta, se non facías. Non sei, se sumamos os kilómetros de todos os que os do grupo, a mellor, non sei, 600, 700 kilómetros para vir a ensayar un local. A veces, chegas ali e tocas 4 pezas e vas para casa, non aprendis nada, pero bueno, das unha volta. E a veces os fines de semana non son fines de semana se non ves aquí. Xa os oístes, para os Abrentes, vir a Cerdedo cada sábado para ensayar significa tamén ver a familia e os amigos e disfrutar do ritmo lento da aldea e dunha paisaxe que relaxa a to máis estresado. O conto é que todos os do grupo lles encanta vir aquí. Será porque é onde teñen as raíces. Todos menos un, José, que é dos Peares, pero cando estaba emigrado en Suiza casou con Inés, unha moza de Cerdedo, e curiosamente hoxe José é o único que vive aquí. Vivo en Cerdedo e é o único que son de fora, porque os outros son todos nativos aquí e viven todos fora. E, bueno, a casualidade que vivo aquí porque, en realidad, gústame tamén vivir aquí. Meu pai era un acordeonista moi bo. Entonces, a ver, eu desde pequeno pois xa tiña a música na casa. Eu a música sempre me gustou, sempre. Eu gústame... montamos o tinglado este aquí dos gaiteiros e aí estamos. E ademais a música ainda ten outra cousa, que cando un vai tocar por aí a calquera sitio, pois gustalle que a xente baile, que a xente que mire, que baile, que aplauda, que... É bonito, é bonito. É un modo de vida tamén, non? Non, sei, moi bonito, moi bonito. Que doiche unha perna e vas a unha cousa destas e pasa. Outro día doi máis, ou que sea, pero nese momento vamos estar de parrandada, pasa e está, non hai mellor medicina. Pezas tradicionales de todo. Pois iso é o que hai que facer, pezas tradicionales, a non perder o noso. Pezas tradicionales ou alguna nova. Por aí a facer innovacións, a facer piripecias. Manuel escoita con esta devoción a Bartolo, porque el foi o seu mestre de gaita cando era neno. Deulle clase cando apenas tiña 12 anos, e por iso non deixa de ir ata a súa casa de cando en vez. E agora, ademais, acompañado dos seus fillos, para que os nenos que xa van tocando algo vexan como traballa o mestre. E aínda que pasaron moitos anos, e hoxe Manuel é investigador e profesor na universidade, segue tendo con Bartolo a mesma actitude que tiña daquela, a dun alumno ansioso por aprender dun gaiteiro. Os gaiteiros que realmente
mantiveron a historia da gaita viva, porque nos anos difíciles, vamos, da nosa xeración xa foi máis cómodo tocar a gaita, digamos, eu digo, a época dos anos que era moito máis difícil manter esa afición, non había axudas, non había casi sitios de tocar, non había nada. Nos mismos éramos os que facíamos todo. Tíamos a banda de gaitas de La Salle. A primeira gran banda de gaitas. Sí, temos unha banda de gaitas moi grande no La Salle. A verdade é que Bartolo sempre traballou con xente nova e nós tamén, desde que estamos cos Abrentes, tamén sempre procuramos... E esa que era a madriña, esa era a madriña do grupo, madriña... Ai, non me grabes así como andino, por Dios! Se andaban detrás delas e seguido, madriña, fai un bocadillo! Bocadillo se lavaba a roupa, Bocadillos para todos. E planchaba ya. E os pais dos rapaces, como o pai de Manolo, levaban o coche maletero cargado con xamós, chourizos, conservas. Foran moi bonitos os anos. Sí, a verdade é que sí. Uns anos bonitos. E saliron moitos gaiteiros, Bonitos de verdade. Saliron moitos do grupo. Ademais de aprenderlle a tocar, Bartolo fixo para Manuel unha gaita. Copiou unha dunha que tocou el en 1000 sitios, ata no Teatro Colón de Bos Aires. Esta é unha reproducción dunha gaita antigua, explícallo ti. Esta gaita foi feita por unha que eu tuve, xa recorre bastante. Entón, esta gaita fíxena precisamente por esta. Esta é a patrona, é máis bella que min. Dios mío querido, que pasamos moitas piniñas con ela por aí adiante, tocando polas corradoiras, os prados, as leiras, os montes, as fraguas, as carballeiras, por todos os rincós. Por todos os rincós anduvo tocando esta gaita. Así que como non vou ter... Isto quedará ali pos amigos, pos que veñan detrás de min, non sabes? O fillo, pos netos e para quen sea. Quedará todo aquí. Detrás veñen os alumnos e os fillos, como a Mireia, a meniña dos ollos de Sindo, que xa é capaz de acompañar a seu pai co acordeón. O malo é que lle acaban de caer os dentes e non hai que na faga sorrir. Pero fixadevos como é capaz de entrar a compás con apenas 7 anos. É como se lle inculca a unha pequena de 7 anos chamada Mireia, que está preocupada cas súas cousas, que se lle caen os dentes, que se ven o ratiño e tal e cual, que ten que vir aquí e que ten que continuar coa música. Eu teño un exemplo moi bo, que é Luís. Luís supoñe inculcar moi ben a Rubén a pasión pola gaita. Eu fíjame neso, me parece que é o camiño. Non forzala, simplemente... Mireia é unha rapaza que desde bebé foi comigo aos ensaios e tal, non? E ve como natural.